1990, la manda directora da Coral Polifónica da Parroquia comezou a traballar a técnica vocal e a respiración. No ano 2008 comeza o seu mundo na verbena galega participando en orquestas como Los Trovadores, en De La Coruña, Orquesta Miramar, Orquesta Estelares e outras. La temporada 2016-2017 participa en Recantos, no concurso do programa Luar, Televisión de Galicia, e ese mesmo ano pasa a formar parte da Orquesta Cubo. Acaba de rematar, fai apenas uns meses, a súa participación nunha edición especial de Recantos, chamada Recantos de Ouro, no mesmo programa de televisión tan coñecido como Luar. O que vai interpretar Antonio xunto a banda é Fantasía sobre tres temas galegos de Simón Couceiro Ribeira. Fantasía sobre tres temas galegos populares do compositor estradense, músico clarinetista da banda municipal de Santiago de Compostela. Esta obra que interpretará a banda música Xunito Rosso será acompañada neste caso por Antonio Parros.